comisión de investigación parlamentaria, que se investiga os verdadeiros delincuentes. Non somos xente legal e honrada. Os directivos das caixas á cárcel. Que non somos o pueblo, somos xente honrada. Non nos movemos. Non nos movemos. Non nos movemos. Está no espacio público, non estamos facendo nada. Estamos reivindicando a verdade, nada máis. Pero queremos verar aquí, porque hai injusticia. E máis educación, menos policía, e máis educación. E máis educación, menos policía, e máis educación. Menos policía, e máis educación. Esos somos putos delincuentes, non nós. Non somos xente legal e honrada. E máis educación, menos policía, e máis educación. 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 Arriba os